A Topiña que quería saber. Ola, amigas e amigos! Estivemos explorando polo monte e atopamos estas pedras. Vounas analizar no microscopio. Oiches, Topiña, fuches ao Museo de Historia Natural? Sí, encantoume, Celtia. Xa che dicía que era unha pasada. O Museo de Historia Natural da Universidade de Santiago de Compostela é incrible. Ademais, é un dos máis antigos de toda España. Sabíadelo? Non sempre estivo no Parque de Vista Alegre, onde está agora, pero as súas coleccións son antiquísimas. Ali descubrín un lote de cousas. Por exemplo, fósiles e esqueletos antigos. Tiñanos en vitrinas, que é como se teñen as cousas moitas veces nos museos, para non tocalas e que non collan pó, que se poden estragar. E fixácheste tamén nas rochas extraterrestres? Claro! Había mostras de varios meteoritos que chegaron á Terra dende o espazo. Mais tamén puiden ver os minerais de aquí, os que hai por toda Galicia, ordenados e clasificados. E tamén no museo podemos aprender moitas cousas sobre os animais. Aves, mamíferos, anfibios, insectos. E velutinas! Que medo! Ver unha auténtica colmea, de verdade, ata por dentro, impresiona moito. O certo é que sí. Non me gustaría atopalas colgadas na árbore do parque, nin en ningún outro lugar. Non, non, non. E sabes que, Celtia? Que? Que me deixaron baixar o soto. En serio? Sí, é moi guai. Ali teñen moitísimas cousas para que as investigadoras e os investigadores poidan estudar e seguir facendo descubrimentos. Hai moitas mostras, por exemplo, de fauna mariña e tamén de plantas, e libros pero que moi antigos. Pois sí que fixeches unha visita ben completa, Toupiña. Pois sí, estou moi contenta de ter ido. Moitas grazas por recomendarme a súa visita, De nada, Celtia. A ver se a próxima vez teño máis sorte e me deixan visitar a parte máis oculta do museo. Pero para ir ali, tens que ser investigadora ou Toupiña, así que... Terei que facerme investigadora, entón. Terás. E xa sabedes, amigas e amigos, sempre que poidades, visitade museos de historia, de arte, de ciencia. Porque visitar museos abre as nosas mentes, apréndenos cousas novas e fainos gozar, máis se cabe, do mundo que nos rodea. Ata outro día! Ata outro día.